toda a tropa. Pero deixaste desvacío por pelo, pero non quedou ninguén aí. Quedou sucio, nada máis. Suso está aí na pesca. Sí, claro, está salvaron a vida. Salvaron a vida, porque non iba para colegas. Iba a estar ahora mismo como por casi una planta saliendo. Si fuera justa la pesca, él tendría 2 y yo ninguno. Ya, porque ese día, el año ese fue criminal. Tolvo. Me olvidé de los... ¿De qué te olvidaste? Del diablo, de los diablos. ¿Qué? ¿Vas a venir a Riacho este año o no? ¿Por qué? ¿A pescar un día? Pues si vienes te regalo una caña. Hostia, casi voy yo, ¿eh? Tengo una caña para ti. 2,70. Pesca De robaliza. Sí, no, ya me estás... Claro, ¿Sabes? Para ir a pescar esta es para nuestro Toñuco. O sea, Un día me mandan unas fotos y dicen, este está loco de todo. Meteu unha cucharilla así no triple, pero unha popper, do 4, cuidado, pequena, de salmón. 50 centímetros, unha mosca. Sí, lo lleva así, de Lance, en la plaza de la Candela, allí al lado, la vía de Viñuales también, la Gran Estrella. Fueron tempos, sí, señor. Parte da vida, non? Sí, no, eso... Escribir outro libro. Tenemos una de memorias de pesca muy bueno. Sí, hai allí. Enhorabuena, como has dicho Obradoiro, cara. El que sabe, viste, el que no... Más mérito tiene el Fortuna. Bueno, también. Este año no nos podemos quejar este año, ¿eh? Don Manuel, que nos dejan volver a Austria, dice. Acabasteis con todo, ¿no? Acabaron con todas las No, el Antonio también tenía la foto. Alcambre, vaya a mí me decía muy bueno. Eso solo con los conmigo. No de la tienda. Ahora en 2 semanas que los vais. O Nordés. Sí. Mira, o Nordés en origen, no hay todo anticiclón, o Nordés é de boletón. Tanta calor, no hay forte de Nordés. Pois mira o Ulleco, o Calda de Cola. Sí. De todo monte pescando ali en Carcacía. Un que non foi nada. Nada, non encontrei reus. Outro día pillei un, accidentalmente. Sabedes tuve onde que lo dormir. Namsen Salmon and Train Experience. La pesca del salmón en Noruega. Feria del Salmón de Cornellana. Asturias. Gracias a vos. O año fixeste vos, como foi comunicar. Ese é un coñecido, sí. Sabe un coñecido aquí. Bueno, amigos, bons días a todos, saúdos, moitas gracias por estar aquí. O traballo é absolutamente tremendamente documentado destes escritores, xornalistas e pescadores que en el van a poder atopar datos sobre capturas, coutos, posturas de pesca, reclamos ou unha analítica das causas que ao longo destes últimos anos levaron o salmón á situación actual. Se podemos decir que é unha situación, porque a día ni siquiera é unha situación. Pero mellor que contalo eu, que tampouco é que sexa un experto na materia, mellor que o conten eles, e que, en primeiro lugar, pedimos a palabra de Alberto. Alberto, por favor. Alberto Torres. Pois moitísimas gracias, autoridades, compañeiros, familia, amigas, amigos. Moitas gracias por estar aquí.
O primeiro que debo dicir, todos me deixan entender, é grazas, meu querido Maese Doulla. Porque se o camiño da auga non nos tivera xuntado, eu non estaría aquí. E Piñeiro sí. É moi pequeniño de dicir, pero moi grande o significado. Eu pensei agradecido que Piñeiro, e farei miñas as súas verbas, como a él fará, co que quero transmitirles brevemente. Grazas a Valentín e ao seu equipo pola sensibilidade que tivo para facer súa esta idea. Para nós, e para moitísima xente en Galicia, é fundamental ese apoio decidido para que escritores e xornalistas poidan contribuir co seu pequeno achegamento á historia e cultura da nosa terra. Que queden na memoria palabras e topónimos que poderían ser esquecidos cando as canas dos pescadores deixen de moverse como a rama dun amieiro nas beiras dos nosos ríos e regatos. O profesor Moralejo, na súa ironía de Galicia e sempre en calquera conversa, resaltaba a importancia de conservar e aumentar a lista de microtopónimos, neste caso hidrónimos na súa maioría, nun país ao que se lle queda escasa a definición de país dos 1000 ríos. O uso define o territorio e o territorio defínenos a nós. Nos nosos ríos, no noso Ulla, debemos lembrar eses lugares máxicos con nomes compartidos con outros ríos e outras augas de Galicia. O Pociño, o Estreito, o Lampreeiro, o Salto do Can, o Pollo do Bote, a Canle de Cubelas, os Campos de Viso, o Penedo Redondo, lembrar os seus pescadores, as súas xentes, para sempre. E é que estamos feitas esas xentes de ríos, de Cubelas, de Campos, de Penedos, de Estreitos, de Pociños e de Canles, que marcan o noso devir pola vida. Se cabra todas as galegas e os galegos estamos compostos por auga de río, de mar, ceo e terra. E a pesca é só unha pequena actividade das moitas que o medio natural, que o medio galego, ofrécenos para desfrutar e conservar. E isto tamén o facemos coa nosa lingua. O certo é que, coa xente que hai nesta sala, ben poderíase publicar a Biblioteca da Pesca Continental Galega. De feito, este traballo súmase a unha corrente con varios libros que xa conforman de alguna maneira esa iniciativa. Aquí teño eu outro deber personal e unha honra personal porque eu tamén vivo entre covos, casales e piñeiros. E iso é algo que tamén crea moita identidade. E para finalizar, dándolle unha volta moi pescantina a Heráclito, ningún home pesca dúas veces no mesmo río. Nin o río xa o mesmo, nin ele o mesmo home. Cambiarán os ríos, os tempos, os homes, pero mentres conservemos os seus nomes e as historias das súas xentes, o río seguirá sabendo quen foi, onde estuvo, quen é hoxe e, sobre todo, de nós vai depender o que será mañana o noso río e a nosa auga. Moitísimas grazas. Gracias, Alberto Torres. Pedimos agora a palabra a Miguel Piñeiro, o coautor, o outro autor deste libro do Salmón de Ulla. Don Miguel. Grazas, Manolo. Grazas. Señor Secretario Xeral, Xesús Domínguez, querido Alberto, queridos amigos, bos días. Hai 13 anos decanteime por un camiño vital sen máis publicacións, nin sinaturas de libros, nin entrevistas. Busquei acomodo na aprazível tranquilidade da miña zona personal de confort, pero atopei nese enriquecedor vieiro a un troiteiro confeso que lle borboriña as troitas en lingua vernácula, o amigo pescantín Valentín García. Foi el que en casa me cominou a publicar este libro. Grazas, Valentín, porque gocei de novo de compoñer palabras, recompilar moreas e moreas de datos, seleccionar fotos entre milleiras delas e aquelar todo o que comporta escribir e publicar un libro ata chegar a este máxico e gozoso momento da súa presentación. O meu agradecemento tamén é Editorial Galaxia. 18 anos despois volvo a miña casa con algarabía e ilusión de primeirizo. Soutullo, Domínguez, Sara, graciñas a todos. Grazas a Fernando Cobo, a quen hai que disculpar a súa ausencia porque está en Finlandia. Magno e excepcional introductor co que esta obra cobra algunha relevancia, se acaso, e a Pepe Casal, grandioso e tenro epiloguista. Grazas a María Xosé García Blanco polo ímprobo traballo de adubío dos textos, asesorando nas pequenas comas e nos grandes acentos, acadando minimizar as maiúsculas e engrandecer as minúsculas. Grazas a Pablo Caballero pola súa valiosa aportación científica, a par de transmitir os meus sentidos ánimos nesta dura xeira persoal que está aprendendo a vivir nos últimos meses. Grazas a quenes me aprenderon a amar o río Ulla, especialmente o meu pai Pepín, o meu compañeiro de estrondosos fracasos almoneiros, o doutor Juan José Moralejo,
e a todos aqueles outros ribeiregos de mente rendida e corazón diáfano que non relearon un anaco do seu prezado tempo para sentar devagar conmigo no banco de Sinde, no cuartel de Ximonde ou no refuxio de Couso. Moitos deles, lamentablemente para nós, xa están noutros caladeiros de mellor vida e condición. Como dixo Abraham Lincoln, non contan os anos de vida senón a vida dos anos. Lembranza fonda, sentida e sincera para todos eles, especialmente para mi niño de la calle, Muleiro e Reimóndez, con quenes unha conversa no Solpor te podía transportar o imperio pescantín. Grazas tamén aos que merquen este libro e pídolles comprensión e amparo se non atopan o que debecen, porque o mellor leñador tamén se lle escapa a machada. Como legou o erudito británico Samuel Johnson, o único fin da escritura é permitir aos lectores gozar da vida e soportala millor. Só agardo e anceio que este libro divulgue e simbolice para o lector o resplandor doutros tempos nos que o salmón e a cultura salmoneira eran fervenza vital nas nosas arterias fluviais e crisol de sensacións para pescadores de acó e acolá. E de bezo, porque traslade ao lector máis cabadizo a importancia de coidar e mimar a biodiversidade dos nosos ecosistemas, se non queremos que nos asolaga a melancólica nostalgia por uns tempos de bonanza e goce que simplemente xacen no apesarado masín das acordanzas. E non pode faltar o agradecemento a Alberto Torres. Querido coautor, graciñas por me permitires vivir contigo outra volta as fondas emocións da publicación dun libro. Traballar ao teu carón foi de novo altamente reconfortante e enselleiramente produtivo. Agradezo na súa xusta medida os 3 libros que publicamos anteriormente, pero o Salmón do Ulla, como ti ben sabes, eu ben me entendo, ten unha significación certamente extraordinaria para este humilde pescantín dos Piñeiro e dos Moure, dos Ares e dos Figueira de toda a vida, nado en Catoira, criado en San Lois de Cesures e medio pensionista de Padrón. Reparo a seguir en que neste acto de romántica prosa fluvial tampouco podo obviar e mesmo debemos laiarnos de que a publicación deste traballo coincida coa veda de Salmo Salar en Galicia. Estou absolutamente convencido e xa viña avisando a colectividade científica de que esta veda chegou para quedarse porque o mundo do Rei do Río está ateigado de profundos contratempos que veñen certificando a súa desaparición dos ríos galegos dende hai décadas. Charles Darwin, que de salmón non sei, pero de evolución sabía todo, dixo que as especies que sobreviven non son as máis fortes nin as máis intelixentes, senón aquelas que se adaptan mellor aos cambios. O salmón atlántico, que hoxe en España rebautizaron como salmón ibérico, leva décadas soportando grotescas e reiteradas agresións que mudan o seu comportamento, cambios drásticos, sobre todo de hábitat e de calidade de augas. É o chamado prezo do progreso, que caeu como unha lousa sobre esta carismática, fascinante e máxica especie. Ao salmón, en Galicia, hoxe hai que desenmeigalo. O Ulla Salmoneiro, con certeza, foi un versel de sensacións deportivas, económicas, sociais e turísticas, pero os tempos son chegados ao dixo Pondal e a realidade marca toda unha treboada que vai ser casi imposible que estiñe. Finito e concluo. Certamente tampouco vou rematar con pesimismo de 7 estalos, así que este acto de entrañable prosa salmoneira por obriga, non por convencemento, debo esgrimir un sentir optimista para que o traballo desenvolvido ao abeiro do salmón pola Xunta de Galicia nos últimos 35 anos sexa o alicerce dun esplendoroso porvir onde este extraordinario peixe artelle e formatee outra volta fonte de vida e vertebre riqueza nos cursos galegos. O agrado personal de cada vara do meu Ulla sería que retornasen aqueles tempos de esplendor e sentires salmoneiros, porque daquela, no mes das flores e das letras, como dixo Curros, chegado habrá entonces o maio que eu quero. Porén, fago un envido e convido as partes interesadas para que se acomete de inmediato un plan integral serio, rigoroso e cobizoso para a recuperación da especie nos ríos galegos, porque, como dixo Jacques Cousteau, perante a maior parte da historia o home tivo que loitar contra a natureza para sobrevivir, pero agora dámonos conta de que para sobrevivir debemos protexela. E como afirmou con arrebato e facendo o meu entrañable amigo Rafael del Pozo, un río con salmónidos é sinónimo de calidade de vida. Compre unha actuación valente e decidida, como foi a da veda deste ano, complementándoa cunha liña de actuación destinada a favorecer o hábitat, a colonizar e minguar outras circunstancias negativas, e pouco máis podo dicirlles se acaso, lembrarlles
que cando se fale do Ulla, curso digno de epifanía, veneración, antoloxía, reclinatorio e encíclica, debe facerse en román paladino en posición de actitude de máximo respeto ao señorío, cumprimentando cunha sutil e moderada reverencia e coa man á altura do corazón, en atinado sinal de sumisión e pleitesía sin cotas nin tallas. E se ven a gardería que nos sanciona por estar de xeonllos, que non vai ser o caso, saiban que ese expediente sancionador xera loumiños na judicatura do máis aló e previamente desgrava no purgatorio. Cando falen do Ulla, queridos amigos e amigas, e dou por feito que non se pode falar se non é en grado superlativo un formato de excelencia, evoquen e teñan sempre presente o que me decía o Doc ao pé da pesqueira da Canle de Nerbón, con entoazón mesmo en tempo e forma xesuíta quasi mendicante. Neno, cando chegas ao Ulla, corpo a terra, porque todos temos un río que nos fai perder a compostura para non ter alma en deserto e mentalidade en secano. Moitas gracias a todos e a todas pola súa atención, pola súa presencia, moi boas tardes xa, está xora, bueno, moi bons días aí. Ben, pois, veía a palabra a editora Xesús Domínguez de Editorial Galaxia, por favor. Moitas grazas, pouco teño que dicir, xa todo está dito e máis que dito. Foi un traballo, agradecer a Secretaría Xeral da Lingua e a Valentín o apoio, como en outras ocasións, de axudicar un traballo deste estilo, a Miguel e a Alberto polo traballo, a Miguel darles grazas pola paciencia de edición, porque a inxente cantidade de material que tiña hubo que expurgala, peneirala e adaptala, porque senón podíamos facer 3 libros do tamaño deste. E grazas por retrotraerme a moitos recordos de cando era cativo, porque eu aquí na Pedra Perexil teño estado como o tío Pepe pescando salmón. Non sei se pillo algunha vez, alá con 7 ou 8 anos tería eu, ou algo menos. Mentras el pescaba o peixe grande, eu comía o peixe pequeno, por sempre me levaba un bocadillo de sardiñas. Eu tamén teño ido ao río, non a pescar, porque nunca pillei nada, ou pouco, pero son de río pequeno. E o interesante, aparte do percorrido histórico e de recordos da época dourada do salmón, é tamén a análise sobre a situación actual para tomar conciencia do que está ocorrendo. E sae este libro, está no colofón o 4 de maio de 2026, 52 anos despois, xusto, da primeira festa do salmón, que foi o 5 de maio de 1974. A raíz da iniciativa do Centro de Iniciativas e Turismo, potenciado por Manuel Raimondes Portela, e que era reflexo precisamente da época dourada que este salmón está vivindo, que agora máis ben son de chumbo. Así que moitas grazas polo traballo, espero que este lance pues, teña algunha consecuencia positiva. Graciñas. Seguro que sí que terá consecuencias positivas, porque editar un libro como este sempre aporta, digamos, que a cultura do lugar onde estamos. Pedimos, por favor, a palabra agora ao secretario xeral de Política Lingüística do Valentín García, por favor. Muchísimas gracias, Manolo. Saludar a que me acompaña na mesa, a Alberto, a Miguel, a Suso da Editorial Galaxia, a todos vos que están hoxe aquí neste pazo, no Pazo da Lingua, como nos gusta chamarlle a nós, ainda que se chama Pazo de San Roque. Para presentar un libro, en certa maneira, singular. Non é moi habitual que alguén que ten ese diálogo coa natureza, coa pesca do salmón, neste caso, con algo tan definitorio da nosa terra, como xa se dixo aquí, esa definición famosa de Cunqueiro, da terra dos 1000 ríos. Galicia está impregnada de ríos por todos os lados, en vertebras, é o noso sistema arterial, o noso sistema sanguíneo, son os ríos, verdade, que regan a nosa terra para que sexa verde, para que sexa o país como é. Pero dedicado a un labor tan concreto como é a pesca do salmón. A pesca do salmón é moito máis que o deporte, que a afición, que a cultura da pesca. É tamén a adoración ou a veneración dun animal tan nobre, tan forte, tan contundente como é un salmón, con todo o orden romántico que ten tamén a aventura de salmón. Volve a remontar polo río onde naceu para desovar e volve outra vez ao mar. Todo isto fai que teñan unhas componentes culturalmente especialmente interesantes. Os ríos xa de por sí, desde Heráclito, que decía antes Alberto, ata os nosos tempos, foron tamén fontes de cultura,
de toponimia ou de hidronimia, mellor dito, non? Pois non sei, os ríos desde as fontes do Nilo hasta na literatura galega, estaba acordando a min agora, pois desde las orillas del Sar, de Rosalía de Castro, hasta o Sil o entremir famoso da pesca no río Miño, por exemplo, é unha das primeiras pezas en lingua galega que conservamos do século XVIII. É como unha especie de enfrentamento entre os pescadores da banda de Galicia e da banda de Portugal no río Miño. Bueno, os ríos sempre marcaron moitísimo a cultura dos países e a cultura de Galicia. Os nomes que falaba antes Miguel, os ríos están cheos de nomes, de palabras, de lugares que moitas veces deron orixe ao nome das parroquias ou ao nome mesmo aos apelidos da xente, non? Cantos Rivadavias temos, por exemplo, en Galicia. A avenida máis grande do mundo que está en Buenos Aires chamase Avenida Rivadavia. Eso é a ribeira do río Avia, en Ourense. Alguén, un general famoso que levou ese apelido, por exemplo, para Argentina. Cantos non estamos, os propios apelidos ríos, os propios apelidos que levan nomes de os ríos que nacen sendo río Bo e acaban sendo río Mao, por exemplo, e dan nome ás parroquias, ten un afluente do Ulla, por exemplo. Todo isto acompañado desa cantidade de xente que dialogades co río. Falar co río é unha das cousas que me gusta moito e que me relaxa moitísimo. Dicía antes Miguel que eu son un proto-troiteiro, pero nunca pillei troitas. Si teño troiteiros na familia e me gusta moitísimo ver pescar. E se algo me gustaría na miña vida é ter o vagar e ter a calma necesaria para pescar. E cando se fan os cotos do salmón, sempre me gusta baixar a Ulla e ver como están pescando. Ainda baixei este ano, estive ali con dos asturianos. E como a xente dialoga co río, e como ve as pedras, e como ve os pozos, e como ve... Pareceme tan sublime todo isto, pareceme dunha fineza tremenda. E despois tamén me parece que é unha das boas mostras da conxuntura, da armonía do ser humano coa natureza, porque o río é algo dinámico, algo que se move, porque ti podes terlle moito agarimo a un carballo, ou a unha sobreira, ou a un monte, ou a un... Pero son sempre naturezas estáticas. Pero o río non, o río vive, o río case fala con nós, o río está nos dicindo algo, cando vai alto, cando vai baixo, cando vai lodo, cando ten peixe, cando non ten, cando a xente que está ao lado del che conta que lle está pasando ao río, non? Xa, pois aquí houve unha barca, ali houve unha ponte, aquí fíxose, o río sempre ten vida, o río está vivo. E nese sentido é algo que me admira sempre moitísimo. Por iso que cando chegou esta idea de facer o libro de Salmón de Ulla, unha por afinidade, evidentemente, que non se pode escapar xa xeográfica efectiva comín. Eu medrei ao lado do río, paso por onde o río todos os días varias veces, e Ulla é o pai dos ríos, que dicía Otero Pedrallo. Estamos agora, este ano, no ano oteriano, no ano do Otero Pedrallo. Pois o Otero Pedrallo, o xeógrafo galego por natureza, tiña moi claro que, evidentemente, se o río máis grande de Galicia é o Miño, hai outro que vertebra a Galicia polo centro e que ele chamaba o pai dos ríos, que era Ulla. Ese río que mira ao pico sacro, que se despide en Padrón para facer a ría da Arousa, é o río por antonomasia, o río da nosa literatura, da nosa... Pero quería rematar hoxe, porque hoxe tamén é un día especial, cadra con que é un día especial. Neste momento que estamos neste acto, está reunido o plenario da Real Academia Galega, moi probablemente para dedicarlle as letras galegas do ano 27 a un autor que cantou moito a río Ulla, a Xosé Neira Vilas. Xosé Neira Vilas naceu en Grés, como sabedes, en Vila de Cruces, ao pé do río, en Santiago de Grés, desde a súa casa, o primeiro que se ve abaixo é Ulla, como pasa silandeiro por aquela ponte medieval, fai aquelas insuas tan bonitas no medio do Ulla, non? Lugar, ademais, dunha famosa batalla nos tempos da francesada, non? Que el tanto cantou, non? El ten un poema recollido que está a parte ali nas islas de Ulla, porque Ulla ten unha presencia permanente na súa obra. Se vos ledes as Memorias do Negro Labrego ou as Cartas a Ler, o Ulla aparece, o río vertebra toda a súa obra. Ese autor, que seguramente temos que celebrar por ano que ven, naceu e morreu ao lado do Ulla e añorouno durante os 40 anos que andivo careando por América adiante, como tantos outros emigrantes. Unha das cousas unha das frases que recordo sempre na memoria é cando uns descendentes de emigrantes en Bos Aires me dicían: Valentín, fálanos do Ulla. Eles nunca viran o Ulla, pero de tanto olle falar a seus pais, a seus avós, que imaginábanse ese Ulla, non sei, pois era como o seu Támesis, era como o seu... é unha referencia fundamental a hora de recordar a nosa terra, non? E
E Neira Vilas di sempre, define a súa terra nese poema de orixe que se chama Grés, algo así, non sei se se é capaz de recitarlo literalmente, como auga, pedra e vento. Son nado nesta terra onde o Ulla marcha contento, di Neira Vilas, porque ali o Ulla ten moita fluidez na auga, é un sitio de augas rápidas, de auga. Ese Ulla que marcha contento, eu creo que hoxe vai estar moi contento, non só por Neira Vilas, senón porque este libro que hoxe presentan Miguel e Alberto, nunha editorial tan prestixiosa como Galaxia, e que fala dese salmón, que eu non sei se nos quedan por pescar moitos ou poucos salmóns. O máis importante, todos estamos de acordo, é que o salmón volva a Ulla e que o Ulla teña salmóns. Pero en definitiva, se somos estritos, pouco máis ten que sexamos capaces de pescalo ou non. Pouco máis ten que teñamos esa práctica da pesca, se en realidad somos quen de que a xente vai ao río, de que vai a pescar, de que siga falando co río, e que sexamos capaces de respetalo, de melloralo, e de facer dese peixe tan nobre que é capaz de volver ao río do seu nacemento e aprender del, volver sempre ás fontes, volver sempre, non todos temos un río na nosa vida, non? E saber remontalo sempre con vagar, con tempo para pensar, con tempo para acumular sabiduría e con tempo para dedicarle tamén aos nosos, a nosa cultura, a nosa lingua, ás nosas familias. Ao final somos o que transcurrimos durante a vida, non? E somos o río que nos leva a nosa vida e tamén eses ríos, non? Que van a dar a la mar, decía Jorge Manrique nas coplas por la muerte de su padre, non? Nuestras vidas son los ríos que van a dar a la mar, que es el morir, decía él. Pois estas tantas metáforas que podemos sacar da literatura, que podemos sacar dos ríos, deben poñernos a pensar, e por iso nos chamou a atención esta iniciativa desde o primeiro momento que nos falaron dela, e hoxe é unha boa mostra da cultura do río, da cultura da pesca, do salmón, e para todos os que nos consideramos ulláns, fillos dese val conformado polo pai dos ríos, pois un orgullo moi grande por poder tela na literatura. Eu creo que Juanjo Moralejo hoxe estará tamén moi contento de lado onde estea mirando, Miguel de la Calle, Raimóndez, tantos e tantos amigos entrañables que, como dicía Miguel, xa non están, pero cos que visitamos tantas veces o río e pudemos ter a ocasión e o tremendo contributo e a fortuna de coñecelos e de ter longas conversas sobre o río e sobre moitísimas outras cousas, exercendo esa arte tan nobre que vos practicades moitos que estades aquí, que é a arte de pescar e de ser quen de falar con eses fluxos de auga, de pedra e de vento que ten Galicia no seu corazón, que é o río Ulla. Nada máis. Moitas gracias por estar aquí. Imos rematar, simplemente decir que eu espero tamén que o salmón volva a Ulla por unha cuestión puramente egoísta, porque a auga é vida, os ríos están cheos de auga e os ríos que levan salmón son ríos saludables, e se temos un Ulla con salmón, a nosa vida tamén será moito máis saludable. Señores, moitísimas gracias. Maxia es una forma de entender la pesca. Maxia Rocks. Destino Pesca. El mundo de la pesca en León. Carretes Holgo para la pesca de salmón a mosca. Carrete Holgo. Hecho en Asturias. Sí, claro, dedicar o libro. Veña. Non sei se hai para todos non tenemos máis, a ver. Veña, empeza, Alberto. Está así, veña, o meu xa. Xa 12 medias sabemos incluir. Más que non teñades, pues veña, que isto é un pouco máis. Aquí, nesas campas de Cira, aí teño ido moito de balanzar, hai unha poza para ir
tipo de mosca. Estarán instruidas por Trut, a troita de Venceslao Fernández Flores, mosca animal, unha troita que ensina as outras para non pescar, para non caer na trampa do anzol. Sí, que mueves. No, la tontería es fiesta sin crow. Hai o rigor ya, Oye, no, que se va a ver. Oye, que por medio aberto tamén. Luis. Porque temos tamén Os salmóns do Ulla tampouco. Cando iba a pescar, te acordas que o Berto, cando estaba Franco, que iba a pescar Franco, mandaban a Berto e máis os seus irmáns a levar ali os bocadillos aos guardias. Iban cagados. Sí, estamos aí unos amigos que iban a pescar a Saja e por aí. Tuve abrir una foto del paso. Sí. Estaba en el agua y se lo Hay una bota que es orange. La de pesca no sé. Antonio. ¿Desde algo? ¿Desde algo? Me das un abrazo. Y allí la sucesión y se sabe. Sí,
Toño. Falta línea por aquí. Siempre puedes arrancar a follas. Siempre se puede arrancar a follas. ¿Este cuál es? Para Manolo. No, para mí. Para Manolo. Para Manolo, sí, es coño. Y Mila. Siempre que sea porque estuve aquí, hostia. ¿No? Pregúntame que yo digo. Muchas gracias. ¿Qué tal? Sí. Pesca Travel. Tu viaje de pesca. Mago Pesca Deportiva. Enchantada. Todo lo que necesitas para la pesca. Armería Pesca Deportiva Mago. Torno Roll. El torno. Hoxe aproveitamos o día este fresquiño de Santiago para presentar o Salmón de Ulla, o libro de Miguel Piñeiro e de Alberto. Un libro moi interesante, sobre todo porque fai unha reconstrucción, un recordatorio da época dourada do salmón no Ulla, en todo o que é o tramo baixo, sobre todo, e fai unha análise pormenorizada da situación actual, o que obriga a que se repense como está o salmón, como está o río e como están os ríos galegos para tomar medidas na súa recuperación. The Fly Center. El mundo de la pesca a mosca. Sidrería La Mina en A Pontenova. Gastronomía gallega y asturiana. Festa da Troita da Pontenova. A Pontenova, capitalidade da pesca. Creo que é a cousa máis importante que temos, é o río Ulla, que estamos tratando, empezouse a tratar de abrir o pobo ao Ulla, porque estábamos un pouco como incomunicados con o noso río, pero a ver se traballa para recuperalo, non? Sería maravilloso que volvéramos a ter salmóns no Ulla, non? Draga Leralta Rods. Artículos de pesca. Cañas de pesca montadas en España y personalizadas. Fisture Stream. Pesca en el delta del Ebro. Toda una experiencia. Armería Estradense. Amplia gama de productos especializados en pesca del salmón y trucha. Hoxe acabamos de presentar aquí un libro moi interesante, un libro que vai ser de historia, un libro que se pode ler dentro de 50 anos e estará en vigor. Eu que son compañeiro dos que publicaron e que tamén participei na publicación con fotos e con mapas, pois síntome moi contento con esta publicación. A pregunta do millón, Guzmán, que pasa co salmón? Pois iso é máis ben a resposta sería científica, creo que aínda non se poñen de acordo porque é o que está pasando. Os pescadores non temos culpa de que non haxa salmóns, iso é basicamente o que eu penso. O futuro, se fai algún plan científico, eu entendo que sí que se podería volver a recuperar, porque xa se fixo unha vez, e se fixo unha vez tamén se poderá facer agora. Riverfly. Distribución de materiales y equipamiento de pesca a mosca. Lucris. Matso. Cucharillas para la pesca. Casa de Cacheiro en el corazón de Galicia. Destino sostenible. Turismo comprometido. Casa de Cacheiro, Silleda. El libro lo he leído
mucha fotografía inédita, me ha gustado, me hace recordar gente que ya no está aquí, señor Moralejo, un ejemplo, me recuerda a mis épocas de pesca con él y contigo, Miguel, en el Ulla, y me hace recordar muy buenos tiempos de pesca en el Ulla, cosa que, por desgracia, cada día va menos. En el corazón de Galicia y en el centro de Melide, Hotel-Restaurante Xaneiro. Alejandro Portela, montador y distribuidor de Solitip en España. Entre Cañas, tu revista de pesca. Pois o libro estou desexando lelo, cando chegue a casa, bueno, se teño un pouquinho de tempo empezarei a lelo, a que non o vou acabar de ver hoy. Dicen que o dixo Miguel que era un epitafio sobre o salmón do Ulla, espero que eso non sea así, esperemos que siga habendo salmóns e que este libro que non sea o epitafio. Por iso, bueno, lereino con moita atención e con moito, sobre todo con moito cariño, porque son dos persoas as que lles quero moito e, bueno. Apartamentos La Estación en Apontenova. La Estación en Apontenova. Restaurante Sidrería Casa Ricardo, Cornellana, el sabor de los pescadores del Narcea. Cucharilles Edu. Empresa 100% galega, tan nosas como a gaita. El libro yo creo que es un documento histórico sobre el salmón. Lo último y lo más importante que se haya podido escribir sobre este emblemático rey del río, porque creo que ya, desgraciadamente, me tocó hacer el epílogo y creo que el salmón está ya en sus últimos momentos. Por lo cual, este libro tiene un valor, tendrá un valor histórico inenarrable, porque nadie podrá volver a escribir nada sobre el salmón en el río Ulla, porque la desaparición del mismo yo creo que es un hecho casi incontestable. En Monterroso, Pazo de Ludeiro, Monterroso. Ríos e Montes. A tua armería en Santa Comba.